O tesouro da Golada, que se atopa no edificio Sarmiento, componse de 2 brazaletes e unha gargantilla de ouro. Posiblemente formaron parte dun enxoval funerario da Idade do Bronce. García Bellido Cuevillas sitúano nas obras do trazado da estrada entre Lalín e a Golada arredor do 1920, pero cometeron un erro cronolóxico, xa que Rafael Balsa fala deste tesouro nun catálogo de 1908. Tampouco hai acordo no lugar no que se atopou. Uns afirman que o tesouro foi encontrado nunha mama do campo do Xastre en Agolada. Outros sitúano a carón do Castro de Goiás. Hai quen di que se atoparía cerca do Castro da Veiga, ou na Pena do Ouro, preto da Serra do Carrio. Esta última teoría parece ser a máis atinada, polo que este tesouro tería que terse chamado o Tesouro do Val do Carrio. O importante é que se librou de ser fundido no orzamento do 36. Cachafeiro, capataz do trazado da estrada entre Lalín e Vila de Cruces doou no Estado, quedando depositado neste Museo de Pontevedra.